Hai unha cousa fundamental, hai moitas cousas que nos diferencian das formacións estatais, mas hai unha fundamental, unha básica, que é co BNG negóciase. O BNG non presenta cheques en branco para ningún dos líderes estatais. Co BNG hai que falar para chegar a acordos. Todas as enquisas amosan que a suma das forzas estatais non vai ser suficiente para conformar un goberno, que vai ser necesario contar coas forzas nacionalistas. E desde o BNG dicimos alto e claro, se o BNG non está, Galiza non vai estar. Nos entendemos que o BNG situará os problemas de Galiza no centro e será unha voz a favor das maiorías deste país conseguindo beneficios para que podamos vivir simplemente do que é noso. O BNG nos o que vai defender en Madrid co seu programa é un cambio profundo do modelo político institucional, económico e social, que nos parece que é un sistema, un modelo cruel, que é injusto, que é corrupto e cada vez máis centralizado. Os recursos de Galiza teñen que servir para crear riqueza para o pobo. Os recursos de Galiza teñen que servir para que un país rico non viva unha vida pobre. A maior parte, se tomamos, por exemplo, de referencia ao sector enerxético das empresas que operan na Galiza, que se aproveitan dos nosos recursos, o aire ou a auga, non tributan nin sequera na Galiza. Necesitamos que ese gravame caia de novo no pobo galego. Defendemos unha banca pública galega e instrumentos de financiamento público para apoiar a eses sectores das empresas, das persoas autónomas, da innovación e tamén da proxección internacional da nosa economía. Nos entendemos que a crise económica foi usada como unha excusa para reverter os dereitos sociais e laborais da maioría deste pobo e do conxunto tamén do Estado español, entón nos entendemos que o primeiro é a derrogación desas reformas laborais, iso é unha condición sine qua non para calquera conversa co Bloque Nacionalista Galego nos candidatura galega, e nese sentido tamén defendemos que a economía debe ser posta de novo ao servizo das traballadoras e dos traballadores. Na Galiza, do futuro na que soñamos, a estabilidade laboral ten que ser unha prioridade e tamén o traballo digno. Vemos que hai que oporse radicalmente ás medidas de axuste e ás reformas que xa está pregoando a Unión Europea, esa política de recortes que xa nos están iniciando, e que é certo, aquelas forzas políticas que teñen opcións de chegar ao goberno aínda non amosaron unha postura clara a respecto de que farán cando chegue o momento de que Bruselas mande retallar. Queremos e exiximos tamén saber en campaña electoral cal é a posición de todas as forzas políticas. Nos entendemos que é necesario poñer todos os medios, tanto económicos como de outro tipo, para rematar co terrorismo machista. Por iso, avaliaremos con rigor a Lei de Violencia de Xénero e incluiremos, por fin, o término feminicidio e cuestionaremos a elaboración dun estatuto de vítima do feminicidio para que todas as mulleres vítimas de violencia de xénero teñan garantías e se sentan respaldadas. A lingua propia, a lingua que nos une a todos os galegos e galegas, tamén as persoas que non falan galego no seu día a día e que saben que é necesario defender o noso idioma e que saben que o galego é un elemento de unión. Non pode ser que o galego continue a ser discriminado na Axencia Tributaria, no Instituto Nacional da Seguridade Social, no Instituto Cervantes, na xustiza, onde continuamos a ser cidadáns e cidadáns de segunda. Este país ten futuro e o noso programa podría ser resumido en dúas palabras: crer e querer. Crer, desde logo, neste país, no seu enorme potencial, nas súas enormes posibilidades, e querer, ter de amor, querenza a este país e confiar nel, querer sacarlo adiante, poñer todas as enerxías, todos os recursos, todas as posibilidades en marcha para que este país conquiste o seu futuro. Aí vai estar sempre o nacionalismo galego, vai estar sempre o BNG nos candidatura galega.